Bueno, acabamos de rematar fai poucos minutos a reunión para tratar do Fondo de Cooperación Local, é dicir, para que todos nos entendamos os fondos que recibimos os concellos con carácter, unha parte de lei incondicionado. Pois o que estamos é expectantes, porque o que se nos trasladou por parte da Consellería de Presidencia e Facenda é que va a haber cambios importantes con esa nova lei de Administración Local de Galicia, que hai un período de transición, e que vai a vir regulado por lei pois ese fondo de cooperación local e que ademais se van a atender moitas das reivindicacións da FEGAN que se levan pedindo moitísimos anos, que van a estar reflexadas ali, que va a haber cambios nese fondo de cooperación local en base ou pois orientado co que leva pedindo tantos anos a Federación Galega, así que, bueno, por un lado, como podemos definir a reunión de hoxe? Pois expectantes e esperanzados si se concreta, esperando ver a letra pequena, como se di normalmente, de logo, pois sería unha boa nova para os concellos se nesa lei de Administración Local de Galicia se recolle ese fondo de cooperación local por lei e ademais cos criterios que levamos pedindo tantos anos á Federación Galega de Municipios e Provincias.